Son de Iglesias Santas e son de primeiro B. O home parvo. Hai moitos anos, nunha aldea á beira do río, vivía un home que se chamaba Mavale. Tiña unha filla moi fermosa, que non quería que ningún mozo se lle acercase. Naquel tempo, as mozas non podían escoller con quen casaban. Se viña un mozo que quería unha moza por muller, tiña que pedirlle ao seu pai, e era o pai o que daba ou negaba o permiso. Mavale poñíalles unha proba a todos os mozos que lles pedían permiso para casar coa súa filla. A proba era a seguinte: tiñan que traerlle desde o río un cesto cheo de auga, pero a auga escoaba por entre os vimios do cesto, e era ben difícil que achegase unha pinga á casa de Mavale, para canto máis o cesto cheo, e os mozos marchaban tristes para a súa casa. Un día de primavera acercou un viaxeiro na aldea. Cando viu a filla de Mavale, quedou namorado dela e foille pedir ao seu pai, e Mavale púxolle a mesma proba de sempre, e el aceptou. O forasteiro pediu o cesto máis grande que houbese na aldea para encher no río, e máis 2 varas para poder collelo despois. O cesto que lle deron era tan alto como un home, dos que levaban na miña parroquia cando van a apañar as uvas. Tamén pediu que lles axudasen 2 mozos da aldea en sacar o cesto do río. A xente da aldea riuse moito vendo o que facía aquel home. Chamáballe o home parvo, porque todos sabían que ninguén podía levar a auga nun cesto. Chegou o día de cumprir a proba e aló meteron no río forasteira máis os mozos que lle axudaban. Cando quixeron sacar o cesto, pesaba tanto que as varas romperon ao momento, e entón o home díxolle a Mavale que aquelas varas non aguantaban do cesto. Pediulle unhas liñas de fume da súa lareira para poñer no sitio das varas. Mavale foi á casa, quixo coller as liñas de fume, pero escapábanlle polo aire. Así que volveu e explicoulle ao forasteiro o que pasara. E entón o forasteiro respondeu: pois se non me traes unhas liñas de fume, non podo levar o cesto con auga. E Mavale tivo que darlle a razón e o permiso para casar coa súa filla, porque non podemos pedirlle a ningún que faga unha cousa imposible.